As obras da segunda fase da posta en valor da Ponte Vella de Ourense comezarán antes do verán de 2019. O proxecto contempla o de 2016, centrándose agora máis na contorna da ponte, aínda que prevendo tamén accións na mesma. Este proxecto está enmarcado na colaboración entre as Consellerías de Infraestruturas e Mobilidade, a de Cultura e Turismo e o Concello de Ourense, que posibilitou que en 2016 xa se levara a cabo a conservación e restauración da infraestrutura, así como a retirada da tubaxe que a cruzaba. Tamén se efectuou un cambio da iluminación con luminarias LED de cara a realzar a monumentalidade da Ponte Vella e potenciar o seu atractivo turístico. Unha obra que diría moi importante dende o punto de vista de integración, de humanización do propio Concello de Ourense, dun espacio que eu diría emblemático en Ourense, que é a Ponte Romana de Ourense, a Ponte Vella, todo a súa contorna, unha actuación que ben acaba de explicar perfectamente o arquitecto Manuel Durán, e que, como decía, son traballos encamiñados á conservación, ao acondicionamento, a posta en valor, a embelecer pois toda a Ponte Romana. Liberarase a zona hoxe ocupada polo parque de skate, que se reconstruirá no barrio do Couto, para cadar un espazo amplo e aberto que sirva de antesala á capela e como conexión coa ponte á oficina de turismo. Etel Vázquez indicou que se favorecerán as conexións peonís dende distintos puntos da cidade cara a este conxunto patrimonial, coidando o mobiliario e creando un espazo máis humano pensado para o desfrute de veciños e turistas. Habilitarase un miradoiro dende o que poder contemplar a Ponte Vella, o río Miño e todo o contorno da Capela dos Remedios.